Esta mañá presentábase no Concello de Outes a primeira edición do Máster Nacional de Futbolín. O torneo, organizado pola Asociación Arriola en colaboración co Concello, desenvolverase no Pabillón Polideportivo Municipal os días 1, 2 e 3 de agosto. Eses días a localidade converterase no epicentro deste deporte tradicional a nivel nacional, xa que se agarda unha participación superior hasta en parellas. Trátase, como se dixen, do primeiro máster de futbolín Arriola de Outes, e, desde logo, que ven a aportar un complemento extra á magnífica oferta de eventos lúdicos deportivos que xa ten o noso Concello a través dos diferentes asociacións e clubes deportivos que dispoñemos no tecido asociativo do noso Concello. E contamos que o máster trae a Outes nos vindeiros 1, 2 e 3 de agosto aos amantes, como non pode ser de outro xeito, aos amantes do futbolín desde todos os rincóns do territorio, tanto autonómico como nacional. Xa a xente que xoga no club estáse formando, estamos levando todo a profesionalizar o futbolín na nosa contorna. E para iso, bueno, os másters son moi importantes porque unha vez que pasa o máster creas unha repercusión moi grande na zona e aumentan o número de xogadores, crecerá moito o club. No torneo no que se repartirán uns 10.000 euros en premios entre os 8 primeiros clasificados de cada categoría. Distribuiránse en 3 modalidades: parado, combinada e movimento, tanto masculina como feminina. Van ser 3 modalidades distintas: combinado, parado e movimento. A parte van a ser 3 categorías: élite, primeira, segunda. A parte vai haber femenino. Dende o Concello incidiron na importancia deste campeonato, que nace coa idea de continuidade. A partir do mes de outubro entendemos, a través da Arriola, do Club de Futbolín, que se van a empezar a dar clases, como hai clases de fútbol, de tenis de mesa, pois tamén vai haber, a partir do mes de outubro, entendemos, as clases de futbolín. Para máis información ou inscricións no torneo, as persoas interesadas poderán dirixirse ao teléfono 698 15 94 23 ou ben a través das redes sociais da Arriola Futbolín. Dende a organización quixeron agradecer tamén a axuda do Concello e tamén das numerosas empresas e casas comerciais que colaboran co torneo, xa que sen a súa axuda sería imposible poder leválo adiante.